Amor canino. Señorita Wilkins, a súa boda vai ser preciosa. A miña filla está pegando selos nos convites como falamos. Acabei! Collino! Organizar unha boda é divertido. Que máis podo facer? Parece que Perry quere unha pouca compaña. Por que non xogas con el mentres levo os convites á caixa de correos? E se envío eu os convites e levo a Perry comigo? Aínda mellor. O noivo e a noiva van casar, marchan, marchan xuntos ao altar. Perry, case parece que sodes dous a cantar. Perry! Ai! Pois si que sodes dous. Perry, fixeches unha amiga nova. Como te chamas, moza? Dixeches Cherry. Cherry coñece a Perry. Perry, esta é Cherry. Ai. Pois é un placer coñecerte, pero Perry e máis eu temos unha boda na que axudar. Deica logo. Hola, mamá, xa volvemos. Vai, Tess. Trouxestes compañía. Cherry, que fas aquí? Seguiute á casa. Máis ben penso que seguiu a Perry á casa. Creo que están namorados. Penso que tes razón. Onde vivirá? Sen colar, como sabes que se chama Cherry? Díxomo ela. Ah, claro. Pero sen colar vai ser difícil saber onde vive. Olivia, por que non encontras algo para facer cos cans fóra mentres fago unhas chamadas para saber de quen é? Algo para facer? Que quererán facer Perry e Cherry para divertirse? Imaxino... Que dicides dunha carreira de coches? Ferro a fondo! Ou pilotar un avión! Ou facer surf! ¡Uhú! Ai! Dicide, boneco babado! Que dixeches? Que queredes casar? E queredes que o organice eu? Vale, teño man cos animais, especialmente cos cans, pero vou necesitar axuda. Francine, necesito axuda cunha boda de cans. Unha boda de cans con ramo, decoración e convidados. Si, pero non podemos ter convidados sen convite. A ver, aquí temos cinta vermella bonita, papel, ósos de can. Perfecto. Só necesitamos unha cousiña máis. Estes convites van ser perfectos e despois de facer 20 máis cómpre enviárllelos aos nosos convidados. É moita xente. Creo que imos necesitar máis axuda para enviar todos estes convites. Que? Boda de cadeliños, na casa de Olivia, que tamén é a miña. 3 en punto. Estás convidado, Julian. Ti tamén, Alexandra. Espero vela alí, señora Hogenmuller. Unha boda de cans. Que cousa máis boa. Podo levar un convidado ou dous? Eu podo levar as mascotas, non si? Cantos máis, mellor. Só falta unha por entregar. Aquí tes, Daisy. O meu can Perry vai casar. Queres vir á boda? Estás de broma. Perdín algo moi, moi importante e teño que atopalo. Non podo ir a unha boda tonta entre cans. Quen dixo que era tonta? O que temos que facer é un traxe de noiva especial para Cherry. Esta revista di que ás noivas gústanlles os lazos e os veos. Déixame iso a min. Usei unha servilleta pro veo e un lazo supergrande. É precioso. O traxe de noiva perfecto. E xusto a tempo! Os convidados empezan a chegar! Ola, xente convidada á boda. A boda empeza exactamente dentro de moi pronto. Olivia, a onde foi Cherry? Estaba aquí hai un segundiño. Cherry! Temos que atopala. Cherry! Non está na cociña. Cherry! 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 Pois non está no baño. Si, Olivia atopouna esta mañá, pero non tiña colar. Olivia, vai todo ben? A boda vai empezar e creo que a noiva escapou. Boda? Noiva? Ah, se cadra é ela. Despois de buscar a miña cadela todo o día, abro o voso convite de boda e que é o que atopo? A miña cadela perdida! A túa cadela? Si, e quéroa de volta. Vale, Daisy, teño boas e malas novas. A boa é que a cadela está a punto de casar. A mala é que escapou. Dis que escapou? Pero non te preocupes, imos atopala, prométocho. Señorita Buttercup! Chamácheslle Cherry á miña cadela? Chámaslle señorita Buttercup á cadela? Si. Ai, pois gústame. Non está afeita, podería estar en calquera sitio. O teu can choromiqueiro estame a amolar. Non está a chorar, está a cantar. Ei, xa sei como atopar a Cherry. Quero dicir, a señorita Buttercup. Estás segura de que vai funcionar? Seguro que si. O único son que á señorita Buttercup lle gusta máis que Perry cantando é o son de nolos dous cantando xuntos. Preparado? O noivo e a noiva van casar, marchan, marchan xuntos ao altar. Escoita, é a señorita Buttercup. Daisy, todo recto. Perry, sigue cantando. O noivo e a noiva van casar, marchan, marchan xuntos ao altar. Aí está! Señorita Buttercup! Grazas por atopala, pero sigo sen querer que case co teu can. Señorita Buttercup, ven con mamá. Ah! Daisy, estás segura de que non queres deixar que a túa cadela case con Perry? Así que se Daisy non ten nada que dicir, e eu non lle oín nada, declárovos canciño e muller. Podes bicar a noiva. Supoño que agora che podo chamar señor Buttercup. Encantan as Felicidades! Oh, que boda máis Vivan os bonita. noivos! Fixeches un bo traballo coa boda de hoxe, Pitiña. Ah, Perry tamén o pensa. Boas noites, Olivia, o día rematou. Non podo ir durmir. Tantas cousas que quero facer eu. Déitome, non podo deixar de pensar en mañá e nas cousas que poden pasar. A montaña que escalarei, o cadro que eu pintarei, o cabalo que terei que domar ou o trapecio no que voarei. Princesa, médica, escritora, astronauta, desde a selva ao ancho mar. E sen protestar vou seguir, pero eu non quero ir dormir. E aínda hai tanto por facer. Boas noites, Olivia.